Bueno, en principio temos aí un futbolista con dudas, non? Con unhas pequenas molestias que, bueno, vamos a esperar ao último día para resolver, pero o resto do plantel está disponible para ir convocado. Sí, hombre, as vitorias sempre dan alegría, confianza, se traballa máis contento e se reflexa tamén no traballo, non? Creo que fixemos unha semana espectacular de entrenamientos, bueno, na liña na que viñamos, pero probablemente reforzados tamén por ese bo partido do domingo e pensando xa no que temos por diante. Bueno, o equipo trabaja con alegría pues casi sempre, non? Non é un equipo tamén de gente joven que viene feliz a entrenar, que creo que trabajan con alegría. Bueno, puede que nos fijemos un poquito más o que es cierto que ganar pues te da un poquito más de sonrisa, pero no hay mucho cambio con las semanas anteriores. Se nota la confianza, se nota en el trabajo que hacemos, que la gente está más suelta y más confiada, pero alegría yo creo que va un poco en la línea de lo que veíamos otras semanas. Sí, non a mellor tanto para este primeiro partido, pero a partir de aí sí que vamos a tirar de todo o plantel. Nos tamén sabíamos, éramos conscientes deste calendario que nos viña ahora por diante. Bueno, temos posibilidades e futbolistas que ainda non están participando moito por diversos motivos e que eu creo que nos vai a vir moi ben a todos este partido do mércores, non? Pero ahora nos toca pensar no Palencia e a partir de aí, bueno, como salgamos de ali a nivel físico, a nivel de alguna molestia ou de alguna lesión, pois pensar xa no seguinte. Bueno, a minha experiencia antes, cando tiña semanas de 3 partidos, cando empezaba, pois sí que te facías un pouco casi un planning, ¿no? de que querías para cada un deles, pero me demostra que é prácticamente imposible, non? Porque non sabes o que vai a pasar no primeiro, de como van a chegar os futbolistas, como acaban moitas veces os partidos, da necesidade que tes de ver a outros. Bueno, entonces vamos a ir pensando en cada partido que temos por diante, non? Cando acabemos o de Palencia pensaremos no de Copa Ref co Zamora, pero mentras hai que pensar en Palencia, ir 100% ca cabeza ali e depois empezarei a pensar no seguinte. É un equipo totalmente remodelado, non? Co que había ano pasado, empezando polo banquillo e seguindo polo plantel. Puden ver, bueno, nos 11 dos últimos partidos, bueno, pues só repetían 2 ou 3 futbolistas na temporada pasada, é dicir, un cambio moi grande, con futbolistas moi novos, se reforzou, bueno, moi novos, con xuventude, con talento, hai varios futbolistas galegos da elite, non? Que conocemos ben, como o caso de Duque, que tuven a fortuna de entrenalo aquí, a Adri Castro e a Vivito, non? Como xogadores galegos. Bueno, depois, pois eso, moitas incorporacións, moita xuventude, un equipo de bo físico e de boa calidad tamén. O Duque é un futbolista que despois de salir de aquí creo que fixe unha gran tempada no Barco. Creo que é un futbolista que un campo como a Balastera, campo grande de herba natural, donde el con esa potencia, esa forza poda aproveitar espacios, esa capacidade para chegar á área e poder facer gol. Eu creo que para ele é un paso adiante tamén chegar á segunda federación. Me alegro moito, sobre todo no personal, porque é un gran tipo que sempre dá gusto traballar con xente como ele. Eu creo que o inicio que tuvo non é sinxelo, non? Empezou con Guijuelo fora, que xa vemos que é un equipo que leva 3 de 3, non? Ganados. Despois recibiu o Polvorín, que é un equipo que eu xa puden ver e que tamén é complicado, do perfil, a mellor do Palencia en contra a xuventude e demais, e outro día Coruxo, que é un campo difícil na categoría. Bueno, o que demostra a categoría, que non é fácil para nadie e que podes pasar 2, 3, 4 jornadas sin gañar. Eles están un pouco en esa tesitura de buscar esa primeira victoria que falábamos nós a semana pasada. Hai, xa dixen, os futbolistas galegos que conocemos, non? Con trayectoria na categoría, como pode ser Adri Castro, o caso de Duque. Depois teñen futbolistas moi importantes, non? Que xa tiñan do ano pasado, como Abel Pascual, o central, o propio porteiro, non? García. Teñen un equipo, unha mezcla que probablemente se este consultando, e con un inicio de calendario complicado como tuveron Guijuelo, Polvorín, Coruxo, pois aínda non sumaron unha vitoria, pero estarán en esa fase que estábamos nós a semana pasada, non? De buscar canto antes ese primeiro triunfo que lles de, con máis confianza no que fan, non? Probablemente tendrán señalado este partido como ese inicio como locales.
Sí, bueno, campos de grandes dimensiones, de erva natural, bueno, a nos sempre se nos suelen dar ben, un pouco polas características nosas e dos nosos futbolistas, pero tamén hai un rival enfrente que hai que superar, non? Está claro que son condicionantes positivos, pero solo con eso non nos chega, entonces hai que combatir a un bo equipo que vamos a ter enfrente con necesidade de gañar e ir a polos puntos. No, eu creo que non hai que dar importancia. Al principio de liga poden pasar estas cosas, un pouco que te atasques, que bueno, non encuentres aún los caminos al gol, que a gente non está del todo fina. Bueno, non le doy mucha importancia. Es un dato que está aí, pero bueno, de momento nada máis que un dato. Sí, a poder ser non ir 3-1 perdendo, non? Ainda que todos firmamos que acabara igual, pero está claro que ese é un partido que nos quedará no recordo, bueno, moitísimo tempo, non? Porque marchamos 3-1 perdendo o descanso e fomos capaces de facer 4 goles no segundo tempo, non? Pero iso non é fácil repetilo, que hai que ir ca intención de gañar, como fomos o ano pasado, de principio ao final, non? Unha lección que creo que aprendimos todos, de que, bueno, nunca podes tirar a toalla, que tes que seguir buscando por onde poder facer dano aos rivales e pensar sempre en gañar. Eu firmo ganar. Me da igual que me metan 3 e meto 5, eu quero ganar. E se tengo que elegir entre el 0-1 e el 3-5, prefiero el 3-5. Espero que teñamos a nosa personalidade, que sepamos ben a quen nos enfrentamos, que, repito, un equipo que ten calidad, que ten bo físico, que encima está un poquinho apretado, no sentido de que aínda non ganou e que probablemente salga con moita forza, con moito ritmo ao partido, que seamos capaces de igualalo, de manter o control, e sobre todo eso, pensar en gañar, non? Ir con a mentalidade gañadora, con a mentalidade positiva de buscar 3 puntos. No, es un exagerado. Me fastidia a veces que un futbolista de su calidad no elija bien por querer elegir demasiado rápido, que es tan importante tener velocidad como tener pausa, y más en un futbolista como él, pero desesperarme no, Adrián no me vio desesperado. Bueno, eu creo que os equipos están aínda un pouco verdes para decir o que me gusta ou non me gusta, non? Por proposta me gustou o Polvorín contra o Avilés en Lugo, que foi a primeira xornada, me gustou o que vin do Valladolid B, pero bueno, creo que incluso para min, non? Que vin moitos partidos xa deste grupo, difícil decidirme por que equipo me gustou máis hasta ahora, non? Probablemente, salvo o partido do Arenteiro, o noso.